A educación do século XXI ten o reto de dotar as persoas das competencias necesarias para unha aprendizaxe ao longo da vida e motivalas para seguiren aprendendo. A educación precisa cambiar para responder ás novas necesidades dunha realidade cada vez máis complexa, globalizada, interconectada, diversa, digital. Precisamos educar persoas con autoconfianza, cidadáns responsables, con valores, e capaces de adaptárense ás circunstancias cambiantes, de seren creativos e críticos, con capacidade para traballar en xuntos e resolver en problemas. O coñecemento segue a ser crucial, pero non abonda para o éxito. Precísanse competencias para converter ese coñecemento nas aprendizaxes necesarias para unha vida persoal e social plena. O proxecto Edumotiva nace coa vocación de achegar ás comunidades educativas aprendizaxes motivadoras que, de xeito formal, non formal ou informal, son patrimonio da sociedade civil. Aprendizaxes representadas en persoeiros relevantes en diferentes campos do coñecemento e do desenvolvemento profesional que actúan como mentores e axudan a estimular a curiosidade e a fomentar a creatividade e as vocacións do alumnado galego. Así nace Edumotiva, un proxecto inspirador, plural e aberto, co obxectivo de axudar a mobilizar o talento e o coñecemento, atender pontes entre a comunidade educativa e a sociedade civil, traballando xuntos para a Galicia do século XXI. A educación galega motívase con Ángel Carracedo, Carla Reyes, Roi Casal, Luís Fraga, Manolo Paz, Manuel Manquiña, Luís Llamas, Josefina Fernández, Senén Barro, Ramón Villares, Miguel Conde, Jorge Mira, Moncho Fernández, Carmen Vidal e Pepe Solla.